cuando empezamos a ver por redes sociales, sobre todo, que aparecía ese deporte, dijimos, venga, pues hay que montar el primer equipo de roller derby de A Coruña, ya. Moitas xa viñan de patinar, de outros deportes e demais. Eu, con máis de 30 anos, non tiña nin idea de moverme en patins. Entón, estou aprendendo a patinar. Ten uns principios que son moi parecidos aos que eu xa traía da casa e que, aparte, o reforza. Cando ven un deporte que ten velocidade, que ten contacto, que tan físico, primeiro que comentan sempre, e non hai equipo masculino. Reivindicar, non? Que un deporte que iniciaron as mulleres, que ata faina de un par de anos o roller derby non existía prácticamente, non? Entón eu creo que aí que sí que nos temos que manter firmes sí, axudar os equipos masculinos, pero a que teñan as súas propias ligas e as súas propias competicións. En todo caso, traballar con un deporte mixto, pero dende a base. Pois o roller derby é un deporte de contacto sobre unha pista plana. No momento que digan 5 seconds, pasan os 5 segundos, pita, e as jammers teñen que intentar pasar sen saírse dos límites da pista que están marcadas utilizando todo tipo de contactos legales. 3, 2, 2, 3, podo impactar co meu brazo, ca miña cadera, os laterales da bloqueadora, podo intentar pasar polo medio, por aquí, cambiar de dirección, sempre cando non saia dos límites da pista e pase de forma legal. Bueno, levamos patins, que somos patins tradicionais, vale, de doble eixo, protección para os xeonllos, levamos para os pulsos, para os cóbados, levamos bucal, que agora mesmo non o teño, e o casco, vale. Entón, non podes saltar a pista, nin para adestrar, nin moito menos para xogar un partido, sen toda a equipación, porque non deixa de ser un deporte de contacto, de seguridade ante todo. Pois temos o derby name e o número. Entón, o derby name é o alter ego que levamos á pista, vale? Cada unha o escolle libremente, ou mellor, pois, entre nós, no propio equipo, pois, según as características de alguna xogadora, ah, pois, como che pega tal? Ou de troula por aí aparece, ah, por que non te chamas? Ta. Os playoffs, non? Que sí que é un dos campeonatos máis importantes de roller derby. Ai, xusto chega. Sí. Nada, pois, aquí, pois, son easy. Mais eu fomos a Malmo a ver, bueno, os playoffs o ano pasado, entón, bueno, vimos todo o ambiente, foi como, buf, hai que intentar levar isto a Coruña como sexa. Viñeron equipos americanos, bueno, do ranking da WFTDA, latinoamericanos, de feito, foron dous equipos argentinos, e despois equipos europeos. Veu Estocolmo, estivo París, Reading City de Manchester, Crime City Rollers de Malmo. Estamos cansadas. Al final del día, a veces lo que quieres es irte al sofá y quedarte relajada en casa, pero vienes y vienes porque pues, te gusta, mejoras, ver tus avances pues, es reconfortante y además estás con tus compañeras. Una desconexión total de mi vida diaria, diversión, amistad con pues, mis compañeras. Las brigandas estamos muy unidas. Sí. Yo creo que esa sería nuestra principal característica. No te ves una vida sin formar parte de este mundo y o no hacer algo relacionado con ello. ¡Fantástico!